Se pensas que as mulleres de mediados do século XIX eran moitas de coser e calar e que non coñece a historia das cigarreiras da Coruña. O primeiro gran levantamento de traballadoras de Galicia foi unha lección de coraxe colectiva. Vou contarte como milleiros de cigarreiras paralizaron unha cidade, guindaron máquinas e retaron o exército nunha reivindicación incómoda, pero necesaria. 7 de decembro de 1857, fábrica de tabacos da Coruña, motor da cidade. Milleiros de mulleres vivían do que producían coas súas mans, cigarro a cigarro, puro a puro. Traballaban a destallo, é dicir, cobraban por cigarro feito, e de súpeto máquinas novas para picar o tabaco, máis rápidas, máis baratas. A indignación correu como o lume no papel de fumar. Ás 11 da mañá estouparon, abandonaron os seus postos e arrasaron con todo. Máquinas esnaquizadas, tabaco ciscado polo chan, puñados de pitos voando polas fiestras directos ao mar, os xefes entraron en pánico, as autoridades tamén. O capitán xeral e o gobernador civil enviaron tropas de infantaría e cabalaría para sufocar a revolta. Elas subíronse aos tellados e responderon cunha chuvia de tellas, pero ás 4 da tarde a forza militar impúxose. Máis de 20 mulleres acabaron no cárcere do Parrote, mentres outras as defendían a pedradas. Non gañaron a batalla, as máquinas volveron, pero deixaron algo moito máis difícil de borrar, un exemplo de sororidade e coraxe. Este mes fai 23 anos do peche da que foi a tabaqueira máis grande de España, a segunda en antigüidade, berce do movemento obreiro feminino en Galicia. Acento galego, en feminino plural.